Todo comezou con esta publicación en Facebook. O Servizo de Reanimación do Hospital Montecelo precisaba de pantallas protectoras. Esta enfermeira non dubidou en facer un chamamento a través das redes sociais. En cuestión de minutos, este post conseguiu centos de reaccións. En apenas 24 horas, María José García conseguiu todo o material necesario. Eu, pois, lógicamente, puxeme en contacto cos primeiros que me escribiron, pois, entre eles, pois, foi unha enfermeira de aquí de Montecelo, co seu cuñado Aitor Barbudo, que se estaba facendo, e, bueno, pois, ao día seguinte xa me trouxe un lote delas. Despois tamén contactei con un grupo de Vigo, e uns chicos Beta Implants, que se dedican a facer implantes para centros veterinarios, e actualmente, pois, tamén están traballando coas súas impresoras 3D para facer este tipo de pantallas. Eles mandaronme un lote tamén en 2 ou 3 días, pois nunha caixiña, moi ben embalados, por un mensaxeiro, e que eles que corrían cos gastos todos, o sea, foron completamente gratis, donadas. Depois tamén contactei con unha chica de Villa García, Patricia Santiago, que tamén entre unhas cuantas que estaban facendo, tiña moitos pedidos, pero ela tamén quixo colaborar e mandarme unhas poucas. O impacto desta publicación foi tal que agora o Servizo de Reanimación de Montecelo distribúe estas pantallas protectoras noutros departamentos e centros. O día seguinte, pois xa casi tuven que poñer que non me escribiran máis, nin que xa estaba completa, pero da igual, siguen chegando. Aínda ayer, pois unha semana despois, aínda chegaron 2 lotes a meu nombre, que non sei nin quen as mandou, o sea, donantes anónimos. Leron o anuncio e mandanas a reanimación, pois así, sin máis. Entonces ahora teño que repartir, pois, por outras plantas ou por outros centros, porque nós ahora temos moitísimas. Se algo bo está a deixar a crise do coronavirus é a solidariedade, e sen dúbida as redes sociais están a converterse no mellor escenario para espertar o compromiso da sociedade, un compromiso que sorprendeu a propia María José. Non me esperaba tal resposta, estou super agradecida, encantada coa repercusión que tuvo, a xente toda quere axudar, toda quere pois, poñer o seu granito de arena, ou axudan ou che ofrecen, pois tamén o outro día lle encarguei uns gorros tamén a unhas costureiras dali de Barro que están facendo gorros e mascarillas, e tamén lle pedín uns poucos, e o día seguinte pois xa tiña 20 pois, na miña casa para traer. Que vou a decir, pois moitas gracias a todo o mundo, gracias por colaborar e que xuntos pois que temos que colaborar xuntos para vencer isto. Grazas á colaboración de diferentes voluntarios, o Servizo de Reanimación do Hospital de Montecelo de Pontevedra conta agora con material suficiente para seguir traballando polos demais. Un exemplo de que cada vez son máis as persoas que aportan o seu gran de area para, entre todos, formar unha montaña.